pariente, por así decirlo, en la ciudad de Montevideo. Entonces, lo eh, único que se asemella un poco es algo de rama sanitaria, no instituto Martín Sarmiento. Uh -huh. pero para nada se asemella aos ciclos que se imparten na Xunqueira. A so cantos que... alumnos afectaría esta, este desplazamento? Pois oitenta e tantos, eh, si, sí, oitenta e tantas alumnas. Neste uh -huh. caso son mulleres. Son mulleres. Caso. Ben, pois pues, voltamos agora a recuperar conversa co xefe territorial de educación, César Perezares. E que preguntábamos tamén, eh, preguntábamos por que ese desplazamento de centro. E a resposta del era esta o ciclo de educación infantil que estaba na Xunqueira un, non o perde, trasládase, <laughs> non o perde a ciudad, sino que se traslada ao centro. Ao centro trasládase para o novo centro e o que pretendemos justamente era que estaban nunhas condicións non moi óptimas porque eh, na visita que realizaron ali os equipos técnicos non guardaban as súas medidas, as súas e por lo tanto houve que trasladalo. E espero si permanece outro ciclo, eh, eu comprendo que o propio centro pois pues, mostrou, hum, hombre, un acerto recelo, ¿no? porque era un ciclo moi demandado o ciclo de educación infantil, é un ciclo moi demandado, pero bueno, lo que queremos queremos facelo ado nas mellores óptimas posibilidades. Uh -huh. E por que deixan o outro e non no levan para o IES Xunqueira? Bueno, porque en estes momentos eu creo que tamén o IES Xunqueira pode cumplir os requisitos perfectos lo que está nun no ciclo que está ahora impartindo e por outra parte porque a familia que se nos que acabamos de incorporar os novos ciclos como eu te decía antes, por por exemplo o de atención sociosanitaria e Pues, eh, cubre tamén unhas, xa cubre unhos espacios e en este momento creo que temos perfectamente adecuado xa o que todo o conjunto do centro. Lola Varela, directora do IES Xunqueira 1. Escoitando estes plantexamentos, sí. pode haber réplica? Sí, creo que sí, perfectamente. E, eh, bueno, non quixera que a xente pensara que non estaba en boas condicións o alumnado, cerca de 90 alumnas e sete profesores e profesoras do ciclo de educación infantil en absoluto. E máis, cando se creou este ciclo, que ningún centro da cidade lle daban acollida e tiveron problemas para instalarse, na Xunqueira 1 o recibimos encantados e lle fixemos un sitio mellor que puidemos. En aquel momento o centro estaba un pouco masificado, había cerca de 900 alumnos e alumnas, eh, bueno, pois, pues, instalou o mellor que se pudo. Quer decir isto que, pois, as aulas son perfectamente igual que as de ese bacharelato, pero disponían de un aula-taller que, pois, quizáis o mellor, pois, non era, digamos, ao 100% eh, idónea, non? Pero, se si levaban agora 12 anos ali impartindo clases, creo que se si 12 anos valeu, pois, podía valer algo máis, non? É dicir, que todo se pode mellorar, pero, que en este momento puideran seguir ali perfectamente, as condicións eran boas. Eso non quere dicir que se si algo se pode mollerar se faga. Pero de aquí ven a crítica que sobre todo os directores que estamos aquí plantexamos a esta reforma e que, ainda que parte destas medidas ou a malloría delas son lóxicas ou racionais, O que si sí non nos parece ben e, e polo que realmente estamos molestos e molestas é pola maneira en que se tomaron esas decisións, pola falta de tempo en levaras adiante e polo malestar que xerou en toda a comunidade educativa. Eh, sentimos un ninguneo das direccións, sentimos un ninguneo dos claustros de profesores e un ninguneo das familias, é dicir, nos parecen unhas medidas aceleradas, un pouco fora de lugar en este momento. independientemente de que tengan cierta base de razón, ¿eh? pero no como para ser ahora en este momento tan deprisa y corriendo. Uh -huh. Tercer centro implicado, el que está más cerca del campus universitario, Shunkeira sí. 2, Dice, o nos acaba de comentar el director de a Xunqueira, que serán 160 más o menos los alumnos que se desplazarán hasta aquí. Directora del mismo centro, Cristina, ¿está preparado el centro para asumir y absorber a esos 160 alumnos? Vamos a ver, el centro lo que estamos es estudiando precisamente estos días con los servicios técnicos el cómo puede ser esa acogida, porque evidentemente la ratio de los alumnos aumentaría de ser esos los números que se barajan en cuanto a la totalidad del alumnado si es acogido por nuestro centro. Y es un poco el tema en el que estamos estos días, eh, como dicen eh, mis compañeros directores. Esto es desde el martes pasado, estamos a martes, y en ese tiempo, pues reuniones a nivel de inspección para cerrar números, para, para preparar espacios, para comunicar con nuestros claustros para intentar llegar al, a los padres también sabemos que hay bastante inquietud por bueno porque los padres de repente encuentran con que eh, no saben muy bien hacia, al final a qué centro van a ir en principio por supuesto que salías a Zunqueira 2 y en ese sentido y un poco es lo que intentamos transmitir también tranquilidad a la hora de que eh, se van a ir situando las cosas el eh, centro acogerá probablemente no a la totalidad, pero digo esto con todas las reservas, uh -huh. ¿eh? porque tendríamos evidentemente que incrementar pues alguna espere, Cristina, para que vea primero qué es lo que nos planteaba al respecto de este instituto Asunqueira dos, César Pérez Ares, pues le preguntábamos primero por el número de alumnos que tenía que acoger el centro. eh, pues aproximadamente sobre 180 alumnos de ESO e bacharelato. non? Cabe a posibilidade de que aumenten por aula, por exemplo, no IES a Xunqueira 2, co feito de que se engadan os da Xunqueira? Podría darse ese caso, pero vamos, en principio, eh, tamén temos outros centros que habría que tamén valorar, non outros alternativos.